A Xunta financia 5 formacións marítimo-pesqueiras en Porto do Son para afondar na competitividade e impulsar o relevo xeracional. A confraría sonense celebra o 4º curso gratuito no que participan 17 persoas. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, e a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Marta Villaverde, visitaron na tarde de onte Porto do Son. Unha parada obrigada foi na confraría de pescadores, xa que é unha das 17 beneficiarias da liña de axudas bianual que lanza Mar para realizar accións formativas. Villares coñeceu de primeira man o desenvolvemento do curso que se está a dar de Formación Básica e Seguridade Marítima, a cuarta das 5 formacións subvencionadas polo Goberno galego previstas para este ano en Porto do Son. Desde a Consellería do Mar estamos a levar adiante unha serie de cursos de formación conxuntamente coas entidades do mar, coas nosas cofradías. En total son as entidades que participaron este ano 17, son formacións 97 e en estes momentos levamos case a mitad de 50 cursos xa dados. Eses hai que sumalos aos que xa propiamente dá a Consellería do Mar, que levamos ao largo tamén deste ano e o ano pasado 101 cursos. Son formacións en onde son nestes momentos máis de 900 personas as que as levaron adiante. E no caso desta que se está a realizar en Porto do Son, están a participar 17 persoas que se están a formar. Villares destacou esta iniciativa que impulsa o seu departamento. Tendemos, sobre todo, de acercar a xente ao mar, acercar a un medio, en este caso, pois, a unha actividade como é a actividade marítimo-pesqueira, que é fundamental para Galicia. Ao fin e ao cabo, Galicia non se entende sin o noso mar, sin a súa xente do mar. Con estas formacións, conxuntamente con todo o diñeiro que temos, en este caso, que se está invertindo nas nosas aulas náuticas, nos nosos colexios, centros de formación, falamos de que o 5% do presuposto da Consellería do Mar está destinada a formación, por lo tanto esperamos tamén sacar os nosos froitos. A Confraría de Porto do Son xa realizou 2 cursos de conducción segura de equipos de manutención, os que se engadirá outro previsto para o 30 de maio. Ademais, tamén desenvolveu un curso de mariñeiro pescador no mes de marzo, sempre co obxectivo de dar resposta ás necesidades de capacitación do sector e os seus profesionais. Na actual acción formativa de formación básica participan un total de 17 persoas cuxa actividade lectiva estenderase ata o vindeiro 9 de maio.